O obxectivo das obras é garantir a mellor calidade da auga e unha xestión máis eficaz do suministro. Segundo explicou o propio tenente de alcalde, José Luis Ruiz, unha vez realizada esta actuación, a planta quedará totalmente renovada, cun sistema para garantir a máxima calidade e seguridade no abastecemento de auga aos veciños do municipio. A renovación que se está facendo inclúe a renovación de toda que a canalización de agua dentro da propia etapa, onde se está eliminando a que actualmente hai, que é de aceiro, e que presentaba polo uso e pola edade que ten, presentaba moi mal aspecto e non daba as prestacións que tiña que dar para abastecer a nosa localidade, e estáse cambiando por unha de PPR, que cumpre con todas as garantías sanitarias para o tratamento de agua e que ven garantizada por un período de 50 anos. A vez que se cambian as canalizacións, cambianse tamén as bombas de impulsión que dan este servicio, e tamén se poñen unha serie de mecanismos como son caudalímetros que nos permitan ter unha medición real da cantidade de agua tanto de entrada como de saída. Segundo o edil de obras, esta actuación non virá a solucionar os problemas de abastecemento de auga que se dan nalgúns núcleos do municipio, sobre todo en determinadas épocas do ano, especialmente no verán. Aínda así sinalou que se están a buscar fórmulas para tratar de solucionar esta situación e garantir así un suministro axeitado a todos os veciños do concello, residan no lugar que residan. Con isto non se vai a dar resolto os problemas de abastecemento que se teñen detectado, por exemplo, en este mismo verán, en distintos puntos do concello, e que atenden máis a un exceso de consumo derivado por distintos motivos, aumento da población na época estival, e ademais que este ano co problema que tivemos derivado do COVID, hubo un uso particular da auga distinto a outros anos, e isto provocou un aumento, un exceso do consumo que esta obra que se está actualmente levando a cabo da etapa non é para corregir. Nós estamos actualmente buscando as fórmulas para tentar corrixir esa problemática e que nos anos venideiros non se nos dé os problemas que se nos teñen dado este ano xa.